Benvidos ao Palacete das Mendoza, sede de Turismo Rías Baixas. Un edificio que foi construído no 1880 por Méndez Núñez e que debe o seu nome ás últimas propietarias, as irmás Mendoza. Son Iria, unha das guías que vos recibirá cando veñedes buscar información sobre a provincia de Pontevedra. Asesoramos e damos consellos útiles ás persoas e grupos que elixen as Rías Baixas como destino. Non sabedes que localidades visitar ou que lugares son imprescindibles? Non te preocupes, aquí atoparás alternativas para todos os gustos e necesidades. Estamos para axudarvos. Cando veñades, recomendámosvos que aproveitedes para descubrir as nosas exposicións temporais ou ben afondar na vida das irmás Mendoza a través da nosa sala inmersiva e de realidade virtual. Esperamos vervos pronto por aquí para axudarvos e para facer desta unha experiencia inesquecible nas Rías Baixas.